Festeiros e festeiras, que tal, como están? Benvidos a unha nova edición do De Festa en Festa aquí na Sete Canal Rías Baixas. E tiñamos claro que si, moitas gañas de que volvera a festa, de que volvera a troula. Ribadumia durante esta fin de semana é a capital do viño tinto do Salnés. Imos a gozar, quédense connosco no programa de hoxe porque imos a ver de todo. Recepción de autoridades, banda de música, gaiteiros e sobre todo, por suposto, probaremos o viño tinto. Sexen benvidos, comeza aquí agora o De Festa en Festa. ¡Que viva el viño de Barrantes! ¡Benvidos a De Festa en Festa! Está aquí en Ribadumia? Sí, a primeira vez. E que lle está parecendo? Bueno, de momento, moi bonito todo, sí. E vostede de beber o tinto ou albariño, que lle vai máis a vostede? Os dous. Os dous. Gusta o tinto? Moito. Hai que probar o de Barrantes, non, entón? A beber viño tinto. A beber o tinto. E a catalo. Todos os anos? Todos os anos. Todos os anos. Non falla vostede, entón? Hai 30 e pico de anos. Sí, señor. Xa é unha tradición vir aquí, entón, non? Sí, é unha tradición. Que este ano hai no bastante bo. Hai no bo? Bo. Vostede ten na casa ou non? Sí, algún sí. Sí. Saímos do Concello de Ribadumia e agora hacia onde nos diriximos? A cata final. A cata final, do na Carballeira de tinto, Barrantes, na Carballeira non? de Barrantes. Bueno, como se está levando o día? O día quedou ben de momento. De momento, a jollá siga así hasta altas horas da madrugada. Sí, Por lo menos podes disfrutar un poquinho da festa, porque se chove, pasámoslo mal. Nada, dicíalle, é vostede de aquí? Sí, son de aquí. De Barrantes. Son de aí da Moitos Baix. anos vivindo esta festa, non? Pois toda a vida, desde que empezou. Desde que empezou. Que vai a la cerca dos 40, fai 50 por ano, me parece. Creo, se mal non recordo. Veño a probar o tinto de Barrantes, veño, sí. É a primeira vez? É a primeira vez que veño. Xa o probara antes noutro sitio? Sí, proveino antes en outro sitio. Como me gustaba, pois dixiña, vou alá. Somos de Barrantes e para nós este fin de semana é un fin de semana especial e sobre todo despois de que pasaron 2 anos de pandemia. Entón, para nós este fin de semana é, bueno, espectacular. Es la primera vez que vengo, mi marido este año es el valedor, entonces, pues, para mí va a ser una experiencia y vamos a pasarlo bien. Probou o viño tinto antes ou non? Todavía no, todavía no. Pero estamos a tempo, non? Sí, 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 por supuesto que sí que vamos a probarlo.
De onde veñen vostedes? De Asturias, De Asturias. sí. E cadroulles pasar por aquí por Ribadumia ou No, xa? vivimos en Villalonga. O sea que ya tenemos dos patrias, Asturias y Galicia prácticamente. Estuveran antes aquí na festa do Viño Tinto. Sí, sí. Ya hace 2 años, bueno, la última vez que se hizo. Bueno, voy a preguntar por aquí a señora se vostede xa probou o viño tinto antes ou non. Bueno, el otro día estuvimos tomándolo en un sitio que nos dijeron que era de este año, pero no sé. Está muy bueno, a mí me gusta el vino Barrantes. Pero hai que probalo xa na festa, non? Pero, por supuesto. Eso vimos. Luego a eso venimos, sí, sí. O anfitrión desta festa é o alcalde de Ribadumia, David Castro, que tal? Moi boas. Hola, bos días. Xa había ganas de ver a Barrantes, a Ribadumia, sí, cheo. A verdade que sí, a verdade que despois de 2 anos, bueno, pois un pouco tristes por esta pandemia, sí que había moita ilusión posta en ver a Carballeira de Barrantes para a cata final, por da maneira que estamos vendo. A verdade que moi ledos, moi contentos por esta afluencia de público que ao fin e ao cabo pois é un evento para todos os veciños e para todas as veciñas e para todos os nenos que están por aquí. Pois a verdade que moi contento. E vexo que non só de aquí, xente de Barrantes, de Ribadumia, senón que tamén veñen dende fora, xente de Asturias encontramos, o sea que a festa do Viño Tinto de Barrantes xa empeza a ser unha cousa recoñecida non só a nivel español, senón tamén fora das nosas fronteiras. Efectivamente, somos conscientes de que esta festa non solamente é dun ámbito local, senón que traspasa as fronteiras de Galicia e ven xente da comunidade de Madrid, incluso, porque hai xente de Madrid, hai xente de Asturias, hai xente de outros puntos de España, e a verdade é que dende ese punto de vista esta festa sirve precisamente para promocionar o concello, para promocionar o turismo que temos aquí neste concello, tamén na comarca. Eu creo que é un evento xa moi consolidado, na que moitas persoas xa teñen a expectativa, están esperando este primeiro fin de semana de junio para vir a esta festa do Viño Tinto do Salnés e a exaltación das variedades autóctonas. Probou non? A verdade que sí, a verdade que sí. A verdade que probei non cabe dúbida, ten que ser así. A parte, eu son adegueiro, polo tanto hai que probalo. Estaba bo este ano, non estaba bo? Estaba bo. Todos os anos son bons. A problemática, se pode dicir problemática, é que este ano non hubo tanta colleita como hubo anos anteriores. Pero aínda así hai festa do Viño Tinto do Salnés e a verdade é que moi contentos e moi bo nivel, que estes catadores van a ter bastante difícil para elixir ese primeiro premio. Bueno, digo, se estaba bo, que me vai a decir o alcalde inda por riba a Degueiro. Sí, a verdade é que esa pregunta casi ya podía facer eu a vostede. Que tal lle pareceu o Viño Tinto? Non o provei todavía. Ten que probalo. Pero ao rematar, estou a tempo todavía. Pois ao rematar este ano vai haber aí chourizos con pan de millo e para degustar tamén o Viño Tinto de Barrantes. Tomamos nota. Moitas gracias. Alcalde, gracias. Moitas gracias e bons días. Buena pregoeira, Fátima Mella, que tal? Quen diría, Que facemos con dous micrófonos? Pregoeira, digo, pregoeira traballando, non? Polo que veixo. Como? A ver, pa cal falo, pa que este? Pois a verdade é que hoxe veño encantada, porque estamos traballando para Sabadeando, que sale esta tarde, e aparte pregoeira, que é unha honra, nunca fun pregoeira de ninguna festa, e foime tocar a mellor festa do Viño Tinto do Salnés de toda Galicia. E que sentiches, quen cho dixo a ti que vas a ser pregoeira? Pois mesmo do Concello. Ai, apetece ser pregoeira, e eu, non vos equivocaríades, será outra persoa. Non, eu encantada. A verdade é que preparei un pregón bastante divertido. Porque... decir, te lo preparado ou vai ser improvisado? No, como vai ser improvisado, isto merece unha preparación, non, Dani? Vale. Un pouquiño de preparación, ti xa sabes que as cousas hai que preparalas nin que sexa un pouquiño. E vou dar, Dani, 49 razóns, como 49 anos leva festa, para presumir de festa. De Barrantes, aínda por Home, riba. claro que sí, 49, de todo. Aquí se pode presumir de moitas cousas. Que hai que probalo tamén, claro. Hai que probalo, pero mancha os dentes. E claro, se mancha os dentes, pero bueno, a mí é o que máis me gusta o Barrantes. Teño que recoñecelo, meu pai fai na casa Viño Tinto Barrantes, e é o que máis me gusta a min, pero bueno, tamén me gusta o blanco, me gustan todos, pero este especialmente, ademais, trae moi bons recordos de meu pai. Pois Fátima Mella, este ano pregoeira do Viño Tinto de Barrantes. Adeus. Graciñas.
se me fai un pouquiño raro escoitar a charanga despois de tanto tempo sen escoitala. Sí, xa facía falta, a verdade que vimos unha motivación. Estamos un pouquiño oxidados nós tamén, non? De que non estamos acostumados a bailar tanto, e que hai que meter a xente pouco a pouco no tempo. É normal, estamos oxidados todos, hai que coller o ritmo outra vez. Os que bailamos máis os músicos. Hombre, claro, pero bueno, nesto estamos, para eso están estas festas, para volver a recuperar un poquinho. Como estás levando, Miguel? Ben, a verdade que ben, levamos aí toda a mañá, mañando, queda toda a tarde tamén. Ben, con alegría, con ilusión. Charanga 1009, non? Charanga 1009 de Cambados, De sí, Cambados. señor. Sí, señor. Pois que este ano ven a dar guerra aquí a Viño Tinto de Barrantes. Gracillas, Miguel, e a seguir disfrutando da festa. Moi ben, gracias a vos. Chao. Bueno, pois a cata que xa se está celebrando aquí nesta praza, nesta gran carpa, e imos a falar cos catadores un poquinho. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Como é o seu nome? Javier Pérez Castro. Javier, vostede xa é un profesional, xa temos cadrado noutras festas, Pois é certo. Esperemos que moitar máis. Bueno, e como está o viño tinto de Barrantes este ano? Como está indo a cata? Moi ben. Entendo que cada ano evolucionamos incluso a mellor, cousa moi difícil, e estamos aquí con viños pois que nos sorprenden, e entendo que hoxe hemos catado 10 viños de distintas variedades, as cuales considero que son 10 excelencias. Temos que pronunciarnos por unha, é moi difícil tomar esa decisión, pero bueno, é o noso e en eso estamos. Viños autóctonos, non? Viños autóctonos da zona do Salnés, Da zona do Salnés. Estes viños pertenecen a fincas máis ou menos da comarca, non? Prácticamente da contorna rondando o Ayuntamiento de Ribadumia. Tanto poden ser de Cambados, como de Ribadumia, como de Meis, como de Meaño, que é un pouco o lugar onde se crían estas cepas, claro, que son cepas autóctonas antiguas de toda a vida. O Caíño, o Espedeiro, Mencía, son cepas que son seleccionadas naturalmente un poquinho polos viticultores de aquí do Salnés. Ano tras ano van
poñendo as cepas que mellor rendimento teñen, que mellor calidad dan. En definitiva, son variedades reinas seleccionadas naturalmente por todo o traballo desta xente que ano tras ano, centos de anos e centos de anos atrás, foron mellorando e quedándose un pouco, chegando a nostros días, hoxe ese potencial que temos a nivel enólogo do mundo inteiro, vamos. Como están saindo os tintos este ano? Espectaculares. Son unos vinos, además tienen la tipicidad del salnés, espectaculares. As características que teñe que ter este viño tinto, cales son? Para empezar, mollar os beizos, non? É algo moi característico. Muy característico. La primera característica, que son vinos muy afrutados, podríamos decir que son vinos muy amables, tienen ese punto de acidez justo y depende de algunos, son vinos estructurados. Barrantes ADO! Barrantes ADO! Ai, alcalde, estou facendo propaganda. Bueno, razón número 3, que dan un porrón de razóns, pero son curtiñas. Razón número 3, o viño alegra o ollo e quenta o corpo. Ai. Razón número 4, en 49 anos de historia pasaron por aquí persoeiros destacados e veciños que nunca serán esquecidos, como os Tonechos, Isabel Risco, Belinda Washington, Pepo Suevos. Ay, bueno, tamén pasaron aqueles que nos acordan ninguén tamén, como por exemplo eu. Vimos de probar os viños autóctonos e agora queremos probar o tinto de Barrantes. Están aquí estes homes facendo a cata, que tal, moi boas? Hola, boas tardes. Bueno, e cal é a principal diferencia entre o viño autóctono e o viño tinto de Barrantes? Bueno, vamos a ver. Tintos son os dous. Tintos son os dous, e habrá varios. Pero o tinto Barrantes, que é o tinto do Salnés, quizás sea un dos primeiros viños que eu, por exemplo, conozco. Os autóctonos pois non son híbridos como din que é o tinto Barrantes, e tamén están moi bons, pero eu son un bebedor de viño tinto de Barrantes. De Barrantes porque sería así, pero bueno, é o viño tinto do Salnés. Que é o que valorades cando probades o viño? O primeiro mío, o olor. O olor. Un folla redonda ten que saber, ten que ter algo de acidez. Se está dulce xa non é. Algo, no sabor, sí. E para mí un folla de redonda ten que ter algo de acidez e bo sabor e olor. E a colleita deste ano, boa, mala, regular? Cativa, este ano foi cativa. Foi cativiña. Sí, de todo. Bueno, vostede ten os beizos colorados, así que... É de beber o que me gusta, o que non me gusta, boto para aquí. Retomamos xa os tempos pasados, penso que está normalizada xa a cousa despois de destes 2 anos que non podemos ter nada, casi nos acompaña o tempo e casi acompaña todo perfectamente. O viño? O viño moi bo. Este que tomei, que nos serviron aquí, moi bo. Non sei os outros, pero este está moi bueno. Bueno, pois collemos las cuncas e brindamos pola festa do viño tinto. Collemos, brindamos, arriba e brindamos pola festa do viño tinto de Barrantes. Aí están, gracias, señores. Un ano máis para min é unha gran satisfacción pois poderme dirixir a todos vós, sobre todo despois de 2 anos de pandemia, aínda que o ano pasado se contou como 48 edición, non era a festa completa como tiña que ser e como estamos a celebrar este ano. Polo tanto, moitas gracias por estar aquí. Levamos, eu como alcalde, son 6 anos na festa do viño tinto, no ano 2020 non se pudo celebrar. Sempre intentamos seleccionar aqueles valedores que, que o merecen, e sempre hai unha xustificación. Pero este ano, nesta 49 edición, pois eu creo que estou moi satisfeito e me gusta moito, porque de alguna maneira aquí hai 4 persoas de máis de 80 anos que traballaron toda a vida, dende menos, na produción e na comercialización
do viño tinto do Salnés. Unha das persoas que contamos este ano tamén foi co amigo de Redondela, redondelano, que leva máis de 30 anos facendo tazas para a festa do viño tinto. Se o viño tinto de alguma maneira se caracteriza por algo é polas tazas, por ese tipo de tazas que tal. Pois aquí o novo valedor, pois el que te nomeáramos, eu creo que era de xustiza, porque ademais sempre nos acordamos de ti para poder levar a cabo ese traballo que non é fácil, porque somos conscientes que non é fácil. Por lo tanto, moitas gracias. Vale, ahora sí que chegou o momento do chourizo, do viño... Do mellor da festa. Do mellor da festa, non? Levades moito... Acompañar o viño un bo chourizo. Levades moito tempo aquí despachando... Bueno, ainda estamos empezando. Ainda estades empezando, pero hai aquí un montón de platos para disfrutar e para degustar. Veña, saca máis. Ramón, ven por aquí. Mira canto chourizo hai. E mira a xente que está disfrutando do chourizo e, por suposto, do viño tinto de Barrantes, home, que non pode faltar, claro que sí. Bueno, xa temos aquí o viño tinto, o chourizo, témolo todo. Témolo todo. E o pan de millo. O pan de millo, mira, correctamente. Que che parece se o probamos? Veña, vamos a probar. Colle un pouquiño de pan, pouquiño de chourizo, e agora o viño, non pode faltar o viño. A ver, e ti xa me das a túa opinión, a ver como está. Está bon, está mal, regular. Maravilloso, está moi bon. Moi bon. Tanto pensou que pensei que o iba a criticar, pero non está bon, verdad? Está moi bon. Dá gusto tomar o viño de Barrantes e o pan de millo. De onde ven vostede? Da parte de Ferrol. Da parte de Ferrol, e ven a propósito aquí arriba Dumia. Sí, señor, veño por aquí. Esto é ser un bo amante do viño, sí, señor. Sí. A disfrutar, graciñas. Moitas grazas. Bo día. Moitas grazas. Vai cargado vostede tamén, señor? Moi bien, sí, moi cargado. Pois que vos aproveite a disfrutar do viño, non? Home, digo eu, a que beber, gallegos, bebe moito. A que vimos aquí a Barrantes? Pois a pasalo ben. A pasalo ben, ca familia, cos amigos, con quen ven? Cos amigos. Sí, pois que vos aproveite. Vamos a andar con coidadiño porque mancha, non? O viño tinto mancha. Mancha ben. Mancha moito. Por fora e por dentro. Por todos os sitios. Chourizo, pan e viño, isto... É o mellor que hai. Xa imos comidos para a casa? No, tanto non, é un aperitivo. Un aperitivo, non? Exactamente. Bueno, que lle parece? Mira, eu tamén teño meu... Brindamos pola festa do viño tinto. Este é un viño moi bo, mire para aí que flor ten. Porque, en cambio, non nos lo deixan comercializar. Porque vai manchando, non? Cando mancha e cando din que é bo. Exactamente, isto cando deixa o Joaquiño aí, que isto que chora, iso é moi bo, en unha taza de porcelana, iso é bon. Bueno, conformámonos con este vasiño. Brindamos pola festa? Igualmente. Veña, imos alá, pola festa do viño tinto Barrantes. ¡Que viva a festa do viño tinto de Barrantes! Fíxate, Ramón, como está a festa teigada de xente, un montón de xente que hoxe ven a Barrantes a disfrutar do bo viño tinto e ademais do polvo, por suposto, tamén do chourizo. Imos a disfrutar con todo, non? Por suposto, a eso vimos. De onde ven vostede? Mira, nos vimos de Mugardo, somos da provincia da Coruña. E veñen a propósito aquí a festa. Sí, claro que sí, temos amigos. E vimos a ver. E como está o viño? A ver, unha de Mugardos que me diga. Escaso, non? Bueno, aínda, pero vamos a recuperar. Aínda queda tarde por diante, aínda queda noite, porque queda moito. Sí, queda moito, queda ademais o domingo tamén. Bueno, vexo tamén que probache de lo polvo, non? O polvo, o xamón, estaba todo boísimo. Que non pode faltar. E uns callos tamén. Uns callos. Bueno, isto é unha maravilla. Pois, a disfrutar a festa, de acordo? Por suposto, claro que sí. Gracias a vos. Chourizo, señora. Muy bien. ¿Está bo? Muy bien. ¿De dónde ven vostede? De Lugo. De Lugo, ven. Pero ainda moito máis de Lugo, a 100 kilómetros. Pero viño Viveiro. Hai que vir aquí a probarlo, non? Ai, sí, aquí.
aquí. Muy rico, muy sabroso, está muy bo. Bueno, que que me invitan a tomar un poquinho de polvo, moi boas, que tal? Muy bien, aquí tomando un pouco de polvo. Estamos invitados, non a tomar. Totalmente, pica aí. Coviño baixa moito mellor. O Coviño baixa moito mellor, moito mellor. E vostede de onde son? De onde son? Eu son daqui, de Barrantes, non? de Barrantes. Orgullo de festa esta. Orgullo total, ¿Sí? total. Probámoslo polvo entón. Probámoslo Veña, polvo. veña, polo de festa en festa. Pa dentro. Temos aquí uns amigos, de onde vindes vos? De onde sodes? De aquí de Ribadumia. Sodes de Ribadumia. E como está este ano o viño tinto? Como está o viño tinto este ano? Cojonudo. Buenísimo. Non serán moitos días de festa estos? Va. No. Isto ademais non fai daño. Levádelo ben, non? Isto é como beber agua. Sí. E con quen estades? Con quen estades aquí? Ca familia, cos amigos? Cos amigos. Que viva a festa de Barrantes, non? Home. Veña. Isto para disfrutar cos amigos, a familia tamén. Pola 49 edición, pa dentro, pa dentro, pa dentro, pa dentro. Brindamos por el festa del vino de Sanné. Queda moita festa por diante no programa que estamos facendo dende Ribadumia, dende a festa do viño tinto do Salnés, e por suposto que tamén queda o xantar con autoridades e imos a ver os premios, quenes son finalmente os gañadores da cata que se realizou na edición deste ano. E a verbena, imos a bailar un pouquiño, así que non se movan, que seguimos no de festa en festa. Convidante a festa do tinto do Salnés, restaurante Tío Benito. Platos con tradición e cociña caseira dende hai 40 anos. Autoescola Barrantes. Ensino de calidade coas últimas tecnoloxías, formación de CAP e mercadorías perigosas. Clínica odontolóxica López y Calviño. A túa saúde dental cos tratamentos máis novidosos e un gran equipo profesional. Centro de día Mimosas. Servizos de atención diurna, axuda no fogar e de fin de semana que melloran a calidade de vida dos nosos maiores. Barrantes Mobiliario, solucións en mobiliario e decoración de todos os estilos, con prezos únicos no mercado. Maribel Moda, deseño e complementos para vestir con elegancia nos teus eventos. 14 electrodomésticos. Calidade e bons prezos en electrodomésticos, menase e decoración. Toti, para este verán, xeados, granizados, batidos, ademais de tartas de gominolas por encargo. E Recambios Romai. Anótate a mellor fibra do mercado en Más Móvil, coas ventaxas de Llama Ya e Pepefón. Ademais, todo para o automóvil e a industria. Pois xa estamos de volta aquí no de Festa en Festa, toca xantar, despois entrega de premios e a verbena. Imos aló. Bueno, alcalde, falábamos antes, pero ahora xa o probamos, eu tamén, Estaba moi bo, dou conta delo. Pois a verdade é que me alégrome que o probaras e alégrome de que consideres que está moi bo. Eso é importante para todos. A verdade é que moi contentos. Santos Héctor, diputado provincial, Luis López, delegado da Xunta de Galicia, delegado territorial, que tal? Moi boas. Hola, boas tardes. Disfrutando do tinto do Barrantes, Pois non? a verdad que sí, ademais retomando esta impresionante celebración que está moi ben organizada, moi ben planteada e donde as veciñas e os veciños e os que veñen tamén de fora, que somos moitos, pois estamos a disfrutar. Pregunta obrigada, estaba bo o viño? O viño está, non só bo, está extraordinario. Delegado, Galicia tamén isto, é festa, é promoción en todos lados e a de Barrantes non podía faltar. É dicir, Galicia efectivamente son festa de todos os eventos que teñen que ver donde a parte culinaria é a base de todo. Efectivamente, a marca Galicia se crea e se leva con eventos destas características donde se involucran non só veciños neste caso do Concello de Ribadumia, senón da comarca, e tamén se podía ver aí xente de outros puntos de Galicia. Estaba bo? Demasiado bo.
Bueno, como estamos pasando na festa do viño tinto? Muy bien. Sí, estamos disfrutando do xantar, non? Sí. Que comechedes? A ver, contame. Pues de momento empanada y pulpo. Panada de polvo, Sí. estaba bo? Muy bueno. Sí. Sí, E mucho. o viño tinto tamén, non? También. Que non pode faltar. No puede faltar. Pois a seguir disfrutando da comida. Muchas gracias. Despois de tanto traballar había que enchelo buche, non, Pepo? Home, claro, sobre todo porque hai que seguir traballando, que ainda non acabamos. Vale. Aquí Ten cando truco, chaman, vale. aquí cando chaman non chaman para que o pase ben eu, Para unha hora, non, aquí cando chaman de verdade. temos a parte un pouco a que está esperando todo o mundo, que é os premios para ver quen triunfa este ano. E, bueno, xa que estou aquí, pois, supoño que está ben que tamén me encargue eu deso. Así tamén a quen non salga premiado, polo menos lle podemos contar algún chascarrillo. E damos conta tamén do boviño? Sí, eu penso que si non son entendido, porque xa teño dito moitas veces, e é completamente en serio, son astemio, non probo unha gota de alcohol. Agua. Pois sí, está. Desde hai 21 anos, pero ainda así, sei que aquí o viño é o mellor do mundo. É sagrado. E aparte o nivel cada vez é espectacular, co cal triunfo asegurado. O viño tinto é o mellor que temos na nosa zona de hai 50 anos. Ou 100. Eso di porque vostede é daqui ou porque está realmente bo? Porque eu son cosechero toda a vida. Foron meus pais, meus abuelos, vale. e somos todos. Entende? Dende fai cantos anos leva vostede facendo viño? Xa fixeron meus abuelos e meus pais e... O sea, toda a vida leva. Toda a vida levamos facendo viño. De aquí de Barrantes. Exactamente, eu son daqui do Concello Ribadumia. E hai algún hoxe aquí no xantar que o fixera vostede ou non? No, é que agora lle quitaron a etiqueta ás botellas. Claro. E non se sabe de quen Non se sabe de quen é. Bueno, está bo, non? Pódese Sí, beber. bueno, sí. Eu digo que o meu é o mellor, Faltaría máis. O meu é o mellor que teño na bodeja. Bueno, contame, con quen vengo xe aquí ao xantar? A ver, explica. Con a miña familia, uns amigos e... É tradición vir aquí a xantar, non? Exactamente, é a tradición de hai moitos anos. Porque por aquí, Ramón, vexo a xente que ven desde onde ven. Dende onde? De Lanzarote, Canarias. Dende Lanzarote, pero expresamente a probar o viño Barrantes ou... Expresamente, sí señor. Expresamente porque me han hablado bien de esta festa, como dicen ustedes aquí, y a mí me encanta. La verdad que esto es un manjar que no lo tenemos allí. Entón xa é outro nivel, é outra categoría. Vostede tamén dende Canarias? También de Lanzarote. Sí, señor. ¿Estuviera aquí antes ou é a primeira vez? Bueno, por Barrantes estuve hace un año y pico, pero a la fiesta esta es la primera vez. ¿Qué ya está parecendo? Estupendo, esto es una maravilla, vamos, esto hay que importarlo para allá. Estamos cogiendo recorte para ponerlo allí, pero ya en la próxima fiesta. ¿Qué es lo que más le gusta co viño? ¿O polvo estaba bo? El polvo estaba bueno, muy bueno. El pulpo es una maravilla. Esto es lo mejor que hay aquí. Bueno, pues desde Galicia para Canarias, que vengan todos los canarios para Correcto, por supuesto, se lo recomiendo 100%. Ainda lle queda un pouquiño, pero está moi rico, está bo. Pediremos máis ou... Bueno, un pouquiño máis ainda se toma. Un pouquiño máis ainda baixa, non? Claro, un pouquiño máis ainda se pero toma. Pero ben, está... Moi ben, de momento moi ben. Aprobado ou non? Un 10. Un 10? Todo aprobadísimo de, vamos, de calle. Isto hai que conservalo. Sí. É unha maravilla. É unha festa única, xa non no Salnés e non en Galicia. É extraordinaria. Non é única, é extraordinaria, moi buena. E con quen vides hoxe aquí ao xantar? Con quen estades? Pois con estes amigos que vimos aquí, da Estrada, de Caldas, de Portas, de Romai. De la Mela, de Silleda. Señor. Somos de la Mela do Concello de Silleda. De Silleda. Sí. E vines todos os anos ou...? No, todos os anos non, porque hoxe coincide a de Chantada, e eu vou normalmente a de Chantada, pero este ano vin aquí con estes amigos e todo encantado de estar aquí. Cambiamos Chantada por Ribadumia, por Barrantes. Sí, boa elección, creo eu, boa elección. No, moi ben, excelente.
E este viño autóctono, ojalá que o poñen con denominación, pero para conservarlo así natural, non? Non que no filtren e sean un viño como os demais todos. Ten que ser así, conservar esta autonomía que ten o viño este, que é autóctono do país, que é único. Bueno, pois non sei se haberá moita competencia co Albariño, vostede alcalde de Cambados, está tamén unha festa importante no Salnés, Competencia ninguna. Vale. Rivalidade, entón, deixámola atrás. A rivalidade é unha rivalidade sana, non? A verdade é que son viños, produtos totalmente diferentes, eu creo que non hai ningún tipo de competencia. Normalmente, se se bebe albariño en unha ocasión ou en unha comida determinada e se bebe tinto en outra ocasión determinada, non? Son produtos diferentes, festas diferentes e nas dúas o pasamos en grande. Alcalde, se xa lle botamos un polvo da Illa de Arousa, Moito mellor, entonces xa a receta xa temos o pa completo. O pa completo, xa é idóneo. Como está este ano o viño? Moi ben, eu creo que está moi aceptable, sí. Eu suelo vir todos os anos aquí a acompañar aos amigos de Ribadumia, apoiarlle a festa, que é unha festa bonita, e tamén o tema da variedade do tinto de Barrantes, non? A verdad que estamos cómodos e sempre que fai unha festa moi bonita aquí. Pois alcalde, Carlos Otero, graciñas por estar connosco. Alcalde Samuel, moitísimas gracias tamén por estar connosco. E ven Ramón por aquí porque tamén está connosco a presidenta da Mancomunidade do Salnés, Marta Gidad. Que tal, Marta? Moi boas. Hola, boa tarde. Bueno, disfrutando da festa de Barrantes por excelencia. Disfrutando da festa de Barrantes, dunha festa moi importante nesta comarca. E, bueno, os demais somos como irmáns de Ribadumia, entón estamos aquí como na casa. Como está o viño? Maravilloso. Xa vamos polo terceiro, probamos o terceiro e está todo moi bo. Bueno, que sempre fago a mesma pregunta, pero que claro, cada un ten unha opinión distinta, pero que non encontrín a nadie que dixera que o viño baixara a calidade de ninguna edición. Pois a verdade é que non. Eu todo o que provei no día de hoxe, tanto na carpa brindando como agora aquí, é excelente. Non queda nada para coñecer cales son os viños, os mellores viños tintos do Salnés desta edición número 49.
bailar, señoras e señores, festeiros e festeiras. Estamos xa na gran verbena nesta festa do viño tinto de Barrantes. É o turno agora de La Oca Band, a orquesta que agora está actuando en Marbella. Así que quédense para botar os bailes. Vamos despois. Mais fuerte. Que tal, moi boas noites. Boas noites. Como estamos pasando en Barrantes? De momento mal, non ves? Mal de todo, Mal de todo. Xa te vexo, xa te vexo. Caralho, estás a vista, Está o viño tinto ou mellor o baile? Como que é o que está mellor? Todos aproveita. Todos aproveita, non? E bueno, tinto que non falte. Que non falte, a bailar. Veña aquí, señora, veña aquí, que ben baila, que ben baila. Pero a compañía influye tamén, non? Home, é normal. É vostede daqui, de Barrantes? No. De onde ven? De Pollo. De Pollo? De Raxó. De Raxó? Pero a que ven vostede aquí? A beber o viño, a bailar, a que ven? No, a beber o viño no, a bailar. Solo a bailar? A bailar. Pero porque vostede sabía que había música e veu. Hombre, donde hai xa música, la vamos. Mira que pena, que interrumpo eu a canción, interrumpo todo. Bueno, é igual. Vale a pena. Vale a pena vir a Barrantes de festa, non? Vale a pena encontrarte a ti. A mí, non. A disfrutar a pasarlo ben, de acordo? Gracias. Chao. Ahora está sonando a bachata. Sí. A vostede lle gusta? Sí. E sabe os pasos tamén? Sí. As amigas tamén saben as... Sí. Bueno, elas van ao seu aire. Dixenlle falamos cas tres e solo quedaches ti. Bueno, moi ben. Probou o viño tinto antes de nada, probou non? Claro. Sí. Claro, veño de comer no tinto. Como? Veño de comer no tinto. E comer no tinto tamén. Pero como se vai a comer? De bebelo. É máis de comer na festa do tinto. Do tinto, vale. É de aquí vostede? Sí. De Barrantes? No, de Sisán, pero do Ayuntamiento de Ribadumia. Orgullo de ribadomiense, Claro. Veña, bailamos aí cas amigas. Como se baila? Pero menuda marcha e por aquí que tal? Moi boas noites. Boas noites. Pero que marcha hai aquí hoxe? Bueno, é que ten que ser para darlle un pouco de ejercicio ao corpo. E que estás celebrando o tinto por todo alto, non? Claro, hai que darlle. De onde veñen vostedes? Nós mismos de Pollo. Hai de Pollo? Sí, Pollo. A propósito da festa. Pollo, Marín, bueno, somos unha cousa de amigos. Dos arredores aquí a festa a Barrantes. Sí, claro. E van vostedes picando de festa en festa como nos ou... Sí, igual, con rispilleiras, igual. Donde hai música dasta del vos. Sí, claro, lógico, sí. E que o que máis lle gusta? Merenga, cumbia, que o que máis lle gusta? Bueno, de todo. Nos bailamos de todo. Sí. Bueno, a nosa maneira, claro, non podemos collernos cos bailarins. Sodes un grupo xeitoso, Sí. Oye, unha cosiña, e o viño tinto probaron ou non? Probaron o viño tinto? Hai que probarlo porque senón non é ir a festa. Hai que, para que lle de forza, Claro, lógico. O problema depois é ver con tráfico. Que ese é o problema. Conduce a muller, di por aí, que conducela. A bailar, señores. Venga. Que faríamos nós sin elas, home? Que faríamos nós sin elas? Que para ese tipo aí, ó? Mira. Este tipo, si é de Ucrania, se pega un tiro. Oye, enfoca a xente aí, va. Impresionante, moi ben. ¡Que viva
de cerquiña, de Armenteira. Da Armenteira? Sí. O sea, baixou da Armenteira para vir a Barrantes a botar os bailes. Sí. E con quen veu, con quen veu? Vinen ca muller e máis con os amigos. A ver a orquesta, a beber o viño, que bebe vostede? A todo, a beber o viño, a ver a orquesta e divertirse. Sí, señor. Con ganas se conforta, non si? Hombre, claro. Está lle gustando a orquesta? Sí. Pero bailar non o vexo moito bailar, Sí, que bailo tamén. Ahora mismo non, pero bailo. Pois oxalá sexa un verán de bailar moito, que o botábamos en falta. Botámoslo en falta. Facíanos falta. A todos, a todos. No va a creer, tú tienes ese papel, pero no eres feliz con el Encontramos a xente de onde? De onde veñen vostedes? De Santiago. De Santiago. A festa de Barrantes, non? Justo, sí. Pero veñen a propósito, non? Sí, bueno, estamos aquí de vacacións. De vacacións. Que mellor sitio para vir de vacacións que a festa do viño. Despois de tomarse unhas taciñas de viño, é normal isto, non? Como estaba o viño? Que maravilla. Despois dunhas taciñas, uns bailes... Bailar, a bailar. Que menos que isto, non? Vaya planazo ten esta xente, vaya planazo. E logo dormir mellor. E logo a dormir mellor, claro. Hoxe non se dorme, hoxe non se durme. Sí que se dorme, pero moi tarde, moi tarde. Pero máis tarde. Mañá toda mañán. Como estamos pasando, señor? Como estamos pasando? Moi ben. Estas vaya festasas que teñen aquí neste pueblo. Que chaman Benidorm, o pueblo este, non? Benidorm, Marbella, creo que lle chama, Marbella. Por iso é tan bonito isto. É tan bonito. E vostede onde ven? De Cataluña, de Madrid, onde ven vostede? Non, eu veño da outra parte do mar, das Rías Baixas. Das Rías Baixas, vale. México sin fin, chamas. E que é que vai lle gusta bailar a vostede? Que é que vai lle gusta? A mí salsa, bachata, todo isto. A ver, demóstramo. Ahora, cando bote ahora, sevillano. Vai. Todos conmigo. Boas noites, señor, boas noites. Como estamos pasando? Bien, muy bien. Estamos pasando ben? Muy bien. Vaya grupo aí animado aquí, non? Hombre, León entero aquí. De onde veñen vostedes? De onde veñen? De León, de León. Claro. Sodes de León? Sí, exacto. A que vindes? Mira pa cámara, home, a leonesa que salga ben na cámara, non? Muy bien, sí. E como está el pasando? Muy bien, pero lo estamos pasando, pero que muy bien. Pero por que vendes aquí? Dende León, por que vindes aquí? Vinimos a pasar el fin de semana y nos hemos encontrado de que había aquí fiesta y no lo hemos dudado, hemos venido aquí. E probache o viño tinto ou non? Sí, señor. Tamén o viño tinto? Temos a xente que venden de Vilagarcía tamén, non? Si, dende Carril tiñamos moita gana de festa e viñemos ao viño tinto de Barrantes a aproveitar tanta orquesta e tanta festa que hai. Foron moitos anos na casa, non se facer nada. Moitos anos. Fervíanos o corpo na casa. E agora a darnos un baile, a soltar o corpo. A facer palmas e a bailar. Descalciña pola area parece unha riancheira. Descalciña pola area parece unha riancheira. Moi ben, oye, que tal? Boas noites. De onde ven vostedes? De onde vindes? A Illa da Arousa. Ai, ven todos a Illa da Arousa, sí. Pois a bailar, veña. Dende a Illa da Arousa a festa do viño tinto de Barrantes. Moitas gracias.
Pois festeiros e festeiras, ata aquí chegou o noso programa dende a festa do viño tinto do Salnés en Barrantes. E xa saben que se queren que vayamos a gravar a súa festa, só teñen que chamar o número de teléfono que aparece en pantalla, 986 710 741, ou se prefiren envían un correo electrónico ao enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Dende Barrantes, un saúdo moi forte, boa noite, que sexan moi felices.